Imos hoxe aquí a presentar o que é a programación dos Centros Socioculturales do Rural para este curso. Digo imos porque esperaba que María Pose, coordinadora e responsable do Centro Sociocultural do Rural, me acompañara, pero, bueno, por motivos personais non pode ser. Teremos distintas actividades para os máis pequenos, as máis pequenas, para adultos, que se desenvolverán dende o 1 de setembro ata xuño do ano vindeiro, do ano 2022. Hoxe, precisamente, comeza, de feito, xa aberto o plazo para a preinscripción e que se estenderá hasta o vindeiro día 17 de setembro. A preinscripción realizarase preferentemente vía online a través da web do Concello, santiagodecompostela.gal, e cobrindo tal fin o formulario correspondente. Ou tamén mediante unha chamada telefónica ao número que agora vos dou, que é o 981 54 2350. Neste último caso indicaremos, para aqueles que chamen, claro está, indicarase o centro sociocultural ao que van a asistir, a actividade que van a realizar e tamén o que é o horario da mesma. A todo isto, día 24, publicaránse xa o que son as listas de admitidos e a formalización da matrícula pois será entre o 25 e o 30 do mes en curso. O número de prazas continúa limitado pola situación derivada da pandemia que estamos aínda a padecer, polo que as prazas continúan restringidas á normativa sanitaria vixente en cada momento. En canto, sobre todo, que para actividades regulares ofreceremos ou ofertaránse máis menos sobre 500 prazas e logo para outro tipo de actividades como son os galicreques e o que é o fagateatro ao redor de 150. Teremos actividades infantís, actividades sénior destinadas a adultos e para todos os públicos, que se desenvolverán en 16 espacios socioculturales do rural, que paso a nomear, que son a Gracia, a Peregrina, Bando, Busto, a Enfesta, o Eixo Bornais, Figueiras, Grixó, Alaraño, Lavacolla, Marantes, Marrozos, Nemenzo, Santa Cristina de Fecha, Verdía e tamén no Centro Sociocultural de Villestro. Entre as actividades que se levarán a cabo figuran, entre outras, pois o que son xogos, manualidades, obradoiros creativos, obradoiros digitais, obradoiros da ciencia divertida, faladoiros e accións de animación á lectura, informática para nenos e nenas, xornadas de apoio ao estudo e distintas actividades de envellecemento activo. Facía antes tamén referencia a Galicreques e Fagateatro, co cual tamén quedan reservadas esas prazas. A maiores das prazas que hoxe se ofertan durante os vindeiros meses, nos centros socioculturales tamén se ofertarán actividades específicas que vai a depender da tempada na que nos atopemos, como Samaín, Nadal, Entroido, e tamén se ofertarán actividades teatrais, saídas pola contorna e un larga etcétera. Vamos, que en definitiva, unha chea de programación pensada para todas as persoas do rural e que poidan estas gozar, aprender e socializar cas distintas actividades programadas. Todas estas actividades, como ben sabedes, e os repetimos unha vez máis, son organizadas polo noso Concello, o Concello de Santiago, e que conta, por suposto, ca colaboración da Diputación Provincial de A Coruña. Podedes consultalas e descargalas no código QR que aparece nos cartéis da programación e tamén podes obter máis información nos propios centros socioculturais e na web do Concello de Santiago. Un pouquiño así, máis que nada prazos falo, e un pouquiño modo de resumen, diría que preinscripción online ou mediante chamada telefónica. Online na página web municipal www.santiagodecompostela.gal e aqueles que non a fagan por aquí mediante unha chamada ao número 981 54 23 50, indicando sempre
centro sociocultural, actividade e horario de actividade. Prazos de inscripción, repito unha vez máis, da comenzou hoxe ata o día 17 de setembro. Se o número de preinscripcións supera as prazas disponibles, teremos que resolvelo mediante un sorteo. O día 24 de setembro publicarase a listaxe definitiva e a formalización da matrícula queda para os días ou entre os días 25 e 30 de setembro. Este é un poquinho así moi por encima as actividades que se realizarán, repito, dende 1 de outubro ata finais de xuño do ano pasado. Hai actividades que sean de continuidade, como hai, por exemplo, creo que nos urbanos, ou son todas novas, e despois repítense por centros socioculturais, quero dicir, claro, son as mesmas en algúns centros, ou son todas diferentes? Non, vamos a ver, está recollido de feito xa no cartel que temos aquí, moitas delas repítense, eu diría que a maioría, bueno, de referencia non podemos tomar o ano 20 porque foi o que foi prácticamente xaneiro, febreiro e medio marzo. Habría que ir ao ano 19, non? Por eso que na maior parte repítese e logo se ofertan non todas en todos os centros, senón que vaise facéndose unha demanda que hai en cada un dos centros, é dicir, según demanden os veciños, así se fai. E hai algunha de continuidade, non? O sea, quero dicir, por exemplo, así algunha que... Nova... De continuidade son a maioría, os espazos senior, os espazos infantis, e todo eso son de continuidade, facemos de sempre. E este ano hai unha novidade que hai Activa o Corpo e adestramento da memoria en colaboración con Benestar Social, con a Consellería de... Efectivamente. Activa o Corpo e memoria, envellecemento activo. E esas están na maioría? Na maioría dos centros, sí. Un pouco as prazas que hai. O ano pasado eran máis, eran menos, e se eran as mesmas, se enchean ou máis demanda por ofertas, ou ao revés. Teremos que coller referencia ao ano 19 e o 20... O menos os aforos, e este ano estamos limitados polo aforo, pero se vai melhorando a situación, haberá máis prazas. Al menos que no 19, pero por os límites sanitarios. Suelen ser encher, quero dicir, hai bastante demanda. O que esperamos, de feito, é superar en moito as 500 prazas que temos. Pero, bueno, como sabemos, vai nos marcar, en definitivo, que é o tema sanitario según vai evolucionando o tema no futuro. O sea, que empezar as actividades empezan en outubro, podemos decir que O día 1 de outubro. Bueno, exceptuando, vamos a ver, estamos o día 1 de outubro o sei que día, en setembro, bueno, poderíamos ser, porque estamos facendo reparacións no Centro Sociocultural de A Peregrina, pero, bueno, para outubro está xa operativo, para poder empezar tamén o que son as actividades. E hai un centro sociocultural que suela ter máis demanda, que se encha máis que o resto, algunha parroquia, así que... Todos, podemos decir que todos que enchen muchas plazas, vamos. Nada máis. Pois moitas gracias a todos, a todas.